Réplica, señora Solla. Comezaba usted mal, señora Almuíña, diciendo que eu insulto cando non insulto. Que o hospital, por favor, señores deputados, estou intervindo. Que o hospital é unha auténtica chapuza, salta a vista. E non creo que teña que describir eu aquí como está o centro. Non sei, eu creo que vostede xa estivo ali, xa lle describín todo tipo de incidencias nas infraestructuras. E a mí me asombra que se vostede ten o informe aí, non nos lo proporcionen, porque levamos exixindo dende que entramos nesta Cámara. E saberá vostede que no ano 2010 esta deputada non era deputada. E eu non tiña, pois, a costume de ler diariamente o DOGA e de descargarme, pois, os documentos nel publicados. Un insulto que vostede diga aquí que nos tivemos un mes para ver ese informe no ano 2010 cando nos non éramos cargos públicos nin estamos neste Parlamento. Pero ben, por favor, eu rogaría silencio porque... Señora Paula Prado, si quere intervir, terá algún turno en algunha intervención, pero nesta non. Señor conselleiro, bueno, é que de verdade... Silencio, por favor, señora Prado. Silencio. Silencio. Silencio, por favor. A todos, xa estamos rematando. Silencio. Ben, se vostede ten aí o informe, non terán problema ningún en facilitalo e non terá problema ningún en vostede facer público cales foron as recomendacións e por que, a pesar dos resultados, vostedes permiten que se recepcione esa obra que está cunhas características tremendas nas que se cae o hospital a Nacos e que nos vai a custar a friolera de 68 millóns de euros durante 20 anos a todos os galegos e galegas. Porque, lle lembro, vostede di que temos facilidades para solicitar información que a Xunta está delegando a esta deputada, como xa confirmou a mesa do Parlamento, os datos e os informes relativos á contratación da empresa da señora viceconselleira da Consellería de Sanidade de Madrid, Ana Sánchez, que sigue, repito, en vigor durante 2 anos despois da apertura do centro. Señor conselleiro, van a aportar os datos a este Parlamento? Gracias, señora Solla.